As críticas socialistas sobre o mal estado en que se atopa a contorna do Museo Mineiro de Sanfins non foron ben recibidas polo equipo de goberno. A alcaldesa de Lousame negou que se deba á falla de mantemento e indicou que os temporais dos últimos meses causaron danos nalgunhas instalacións, como a varanda de madeira que discorre á beira do río. O Concello ia reparando os treitos danados, pero finalmente optou por sustituíla por outra metálica de maior duración. Temos unha varanda onde atravesa o poboado o río, que de madeira se iba repoñendo pois cada vez que rompía algunhas das varandas. Pero decidimos este ano facelo en metal. Está dende finais de ano encargado, pero están saturados, entonces nós non podemos fabricar eso. Nin iso, nin outras cousas, non damos ainda coberto o traballo que temos. Pero están encargadas, en ningún momento abandonado. Con respecto aos accesos, a alcaldesa indicou que a obra para executar a mellora dende a Gandarela permanece paralizada por mor dunha denuncia particular. Hai unha obra pendente non, está adxudicada, foi paralizada por denuncias que o que fan é paralizar unha infraestructura necesaria para o Concello que iría ata o poboado da Mina, desde o cruce que vai para Silvar, onde acabou o arreglo anterior, non? Porque nós temos que ir facendo por fases según a financiación externa, máis a que podamos poñer nós desde o Concello para esas obras, e a veces non é posible. Villaverde defende tamén outras actuacións desenvolvidas na zona, como os desbroces ou a sustitución dos deshumidificadores por outros industriais para minimizar as humidades. Hai problemas de humidade, houve que repoñer deshumidificadores, poñer os industriales, e ainda seguimos desbrozando como sempre. Desbrozaron a semana pasada, que ainda non é que estuvera moi longo, pero xa a primavera supoñemos que estará a caer, e enseguida empezará a medrar con forza, como sempre fai a natureza, non?